Hola, boas tardes, benvidos unha xornada máis ao Pabillón Vila de Noia, donde o Calvo Xiria recibe os canarios do Balonmán Ingenio nunha sétima xornada desta primeira estatal na que o Calvo Xiria tratará de seguir intratable como ata o momento. Leva 6 vitorias noutros tantos partidos, mentras que o Balonmán Ingenio chega a Carballo como sétimo clasificado para tratar de buscar a súa cuarta vitoria, xa que leva 3 vitorias e 2 derrotas, as 2 derrotas ante Lavadores e Sar. Un día máis acompáñanos aquí na retransmisión o gran capitán do Calvo Xiria, un emblema como é Pablo Iglesias. Moi boas, Pablo, que tal? Bueno, aquí estamos, vamos a xa facer a presentación de ambos conxuntos para comezar con esta nova retransmisión. Hoxe, por parte do Calvo Xiria, estarán na portería Antonio Mato e Iago Gómez, como sempre. E formarán o Camariña Anfari, Gabriel Castiñeiras, Fran Rey, Dani Mayo, Chimpo, Diego Vega, Juanca Rodríguez, Manu Méndez, Alex Gómez, Jorge Bouzas, Aarón, David García Pichel, Adrián Losón e Edu Cousillas. Por parte dos canarios, dos amarelos, na portería defenderán a Alberto Falcón e a Irán Deniz. Xogadores: Francisco David Sánchez, Miguel Ángel Alonso, Edgar Jesús Socorro, Armando Santana, Omar Jesús Perdomo, o cal chega a Carballo como máximo goleador do seu equipo con 24 tantos. Pablo Hernández, Jonander Malde, Jesús Roberto Santana, Avián del Cristo Hernández e Sergio Castro. Comeza o encontro dirixido polos colexiados José Domínguez Vega e Juan Manuel Vinagre do Colexio Extremeño. Bueno, Pablo, chega a Carballo un equipo que xa sabe que vencerá o Calvo Xiria. Aí o temos, falando del primeiro gol do partido, o primeiro gol que fai Avián, unha zurda prodixiosa, peligrosísima e a tera moi en contra. E dá réplica Jorge Bouzas. Antonio, que é unha das novidades hoxe no Calvo Xiria, logo de esa famosa parada xa que se fixo viral nas redes sociais de Iago Gómez, que lle deu a vitoria ao Calvo Xiria nunha das canchas máis difíciles, como é do Lanzarote. Tamén andar rotando que teñen confianza. Aí temos xa a salta da pista Chimpo. Resultado de 1-2, cando se van a cumprir 2 minutos para o comezo desta primeira metade. Aí temos a Juanca movendo con Chimpo. De novo Juanca movendo moi rápido agora o Calvo Xiria. O lanzamento de Manu ao longueiro. A contra agora do o novo gol do Balonmán Ingenio. Póñense 2 arriba, Pablo. Sí, repetido outra vez o de antes de Avián, tocou outra vez Fran no blocaxe e a verdad que tuvo unha pouquiña fortuna por outra vez. Bueno, terá que reaccionar o Calvo Xiria, 2 goles abaixo, ainda moi cedo, pero agora Edu Cousillas que pon un abaixo Xiria, 2-3, vanse a cumprir 3 minutos desta primeira metade, xa ataca o Balonmán Ingenio, que quizás está facendo un xogo moi similar ao do Calvo Xiria, buscando a velocidade. A verdad que sí que viñeron un equipo con poucos recambios, teñen 2 xogadores solo de campo para cambiar, pero están imprimindo un ritmo moi alto, sacando rápido de centro
para pillar o Xiria nese cambio de ataque-defensa, que está facendo 2 cambios e intentar buscar o gol. Aí temos a perda que dá acción no de contra, donde Jorge Buda se plantará ante Irán, xoga atrás para Juanca, pon tranquilidade, move Manu Méndez para Alex Gómez, o gol de Alex, reclaman unha posible falta en ataque sobre Omar Perdomo. Estaba pisando os 6 metros, deixou continuar, se non acaba sen gol seguramente pitara penalti. Aí temos xa atacando o balonmano Ingenio. Edgar Socorro que está dirixindo a batuta do equipo canario, e ahora a parada de Antonio Mato, que lle dará a posibilidade de poñerse por primeira vez por diante o Calvo Xiria. Aí temos a Juanca Rodríguez, fai a finta, plantas ante a Irán, e hai golpe franco. Bueno, primeira acción aí para poñerse por diante os carballeses, esperemos que así sexa, non, Pablo? Sí, é moi importante sempre ir por diante, coñer confianza. A verdade que está a un ritmo alto nestes 4 minutos que van de partido, xa van 6 goles, os 2 equipos están movendo rápido o balón e tendo boas circulacións. Estamos vendo 2 equipos con un sistema moi similar, tanto en ataque como en defensa, e agora o balón que lle damos colexados por esa falta de pé do xogador Carballés. Hai golpe franco agora a prol dos canarios. Imagino que a dinámica que trae o Calvo Xiria axudará a afrontar estes partidos. Sí, é moi importante estas 2 últimas vitorias ante equipos que van a estar arriba, eso dá un plus para afrontar estes partidos, pero tampouco non se teñen que relaxar por estas 2 vitorias. Ao final é o que falamos antes, Ingenio xa o ano pasado conseguiu sacar aquí os 2 puntos daquela e non nos podemos relaxar. Agora a boa defensa de Manu Méndez para prolongar esta acción ofensiva que teñen xa aviso de pasivo os canarios. Bo balón para o pivote, hai cartón amarelo para Alex Gómez e golpe franco. Continúa o aviso de pasivo, xa non. Non, houve tarxeta, cando hai tarxeta ou exclusión, o pasivo desaparece. Nova opción de ataque para un balonmano Ingenio que se encontra de novo con Antonio Mato, a contra agora que leva Jorge Boutas, o gol de Jorge, ponse por primeira vez por diante o Calvo Xiria. Nun Vila de Noia un tanto desanimado, son o seu público que, bueno, nos estará seguindo a nós, seguramente, porque eses non fallan. Faise moi raro ver as gradas baleiras acostumbrados a importancia que é o público aquí en Carballo, ver así o pabillón, pois sí que se fai moi raro. Espero que non acabe influindo negativamente. Aí temos a Irán de novo, perdón, que fai o seu segundo partido, o terceiro, o gol agora non, vai a parada, moi ben reaccionado agora a Irán. Correxíame aquí Pablo, son 3 os goles que leva xa a Bian, como ben dicíamos ao principio do encontro, é un dos grandes perigos deste balonmano Ingenio que xa sufriu Calvo Xiria a pasada tempada. Sí, aí agora chegou moi cerca de 6 metros, ten un bo lanzamento tanto en salto como en apoio. Necesitamos un poquinho máis de salida sobre ese xogador. Falábamos de Iago estes días atrás, pero como está Antonio hoxe? É importante, ao final é o que falábamos antes, necesitas ter os 2 porteiros enchufados, Antonio é un porteiro, está claro que Iago está facendo moi ben, pero sí que necesitas ter os 2 porque nunca sabes cando van facerche falta. Daquela saliu hoxe Antonio de cara e está facendo moi ben. Aí temos xa de novo un golpe franco a prol do cadro visitante, que tentará de novo poñerse por diante no marcador. Igualdade máxima tanto no xogo como no instantáneo, é o que estábamos a falar, non? Un Vila de Noia baleiro, salvo a directiva e os xogadores mancados do Calvo Xiria, que
que terán que facer polos 180 que houve o último día. Sí, volvo a repetir, faise moi raro, pero sí que é mellor tamén calquer comentario escoitase máis e seguramente axuden e animen ao equipo. Temos a Omar Perdomo dentro dos 11 metros ante Antonio Mato, de novo Antonio, que está a ser sen dúbida o xogador máis destacado do Calvo Xiria nestes intres iniciais. Aí temos a Edu Cousillas, e se Antonio está parando, a Irán non está sendo moito menos. Sí, vale que son 8 minutos e xa van 8 goles, pero están aparecendo os porteiros que se non chegan a estar nese nivel, a saber como sería o resultado. Xa estánse vendo ataques moi rápidos, con moi pouca circulación, xa chega un lanzamento claro, están aparecendo. O que falábamos o día pasado aquí, non? Co Chapela, que falábamos da importancia da mellora da defensa do conxunto carballés. Estás a notar tamén neste Sí, estánse encontrando, a verdade que hoxe estánse encontrando, está un centro de defensa con Fran e con Alex, e a verdade que están moi ben, empezaron moi ben o partido, esperemos que continúen. A nova parada da Irán, esta vez ante ante Juanca Rodríguez. Estamos falando de Antonio, se asegura de cabeza. E aí temos de novo o conxunto canario, como dicíamos e como vimos dicindo durante toda a retransmisión, un xogo moi similar ao do conxunto carballés. Agora buscan o pivote, que é John Ander Malde, o gol de John Ander, fai o quinto gol, pon por diante 4-5, resultado cando se cumpren 10 minutos, o balón a madeira de Alex Gómez, e posibilidade de novo dos canarios de poñerse 2 por diante. Si da defensa estamos a falar moi ben, o ataque hoxe parece que non está tan fluido como estamos tendo moita precipitación e viuse cando se tuvo máis paciencia e se moveu o balón, chegamos a claras ocasións do lanzamento. Ahora estamos chegando rápido, estamos precipitando no lanzamento, a mellor necesitamos un poquinho máis de calma, que se fagan os cambios e preparar mellor os ataques. Tamén podemos destacar, non, que ao fin e ao cabo dúas das grandes bazas a nivel ofensivo non saltaron a pista, como foi David e Fari, que son dúas das grandes bazas ofensivas que ten este equipo. Sí, normalmente é verdad que empezan de inicio normalmente, pero como o ritmo que impón o Xiria sempre hai rotacións. Ahora este inicio de partido preferiu Dubra salir con eles, seguro que non hai ningún problema. Aí temos a Avián, que fai o seu cuarto gol da tarde. Está a ser, sin dúbida, o xogador máis destacado a nivel ofensivo do balonmano Ingenio. Sí, está habendo boa circulación de Ingenio, están encontrando lanzamentos algo cómodos, a ver se podemos axustar un pouco a defensa. Ahora quedamos como menos tras a expulsión de Fran, a ver se axustamos un pouquinho máis eso. Como sempre que o Calvo Xiria queda con menos, o equipo xoga sen porteiro, funcionou. Sí, agora hubo unha boa circulación, é o que comentaba antes. Si temos un poquinho máis de calma e movemos o balón como realmente sabemos, ao final acaban aparecendo ocos, porque tanto Juanca como Chimpo son xente moi explosiva, e se hai calma acaban encontrando unha boa acción. Eso está a ser un dos grandes problemas deste Calvo Xiria, os balóns ao pivote, onde se está a mover moi ben John Ander Malde, os seus compañeros están encontrando con certa facilidade. Sí, xa levan 3 ataques encontrando, un acabou en penalti e outros 2 foron gol de penalti a exclusión, e outros 2 foron goles. É verdade que temos que botarlle un ollo. Unha mixta sobre Juanca Rodríguez. Sí, é unha variante. A verdade que ao xogar sin porteiro intentan arriesgar, porque unha pérdida de balón pode ser moi importante xa que estamos sin porteiro. Por eso intentan unha mixta, para intentar provocar errores, pero tamén podenos beneficiar porque hai máis sitio para o resto de xogadores. Hai golpe franco.
o equipo que está intentando pois xestionar o que dixí, non? Esa defensa que está sen moi férrea do conxunto canario, pero aí temos a Chimpo que sempre ten un árbitro. Sí, un lanzamento de cadeira, máis ben casi tocando o chan, que pasou creo que me pareceu entre as pernas do defensor e sorprendiu ao porteiro que non contaba con ese lanzamento. Se recupera o Xiria o seu home excluído. O primeiro castigo para Fran Rey de 2 minutos. É o primeiro do partido. A verdade que tampouco está a ser un partido donde haxa faltas así de gravidade para castigos maiores. No, de momento está sendo tranquilo en ese aspecto. Temos que seguir pendientes do pivote que o están buscando moito. E aí temos a Antonio outra vez de novo que busca un pase en longo para Edu Cousillas. Alex Gómez que intenta a penetración. Un Alex que nestes intros iniciais non está moi acertado de cara a gol. Quizás Un poquinho precipitado. Quizás tería que ter un poquinho máis de calma. Estamos tendo esos erros na segunda oleada. A mellor si que era boa cosa pois frenar un pouquiño, xa que non estamos encontrando boas solucións. Estamos casi no ecuador desta primeira metade. Van 14 minutos e 15 segundos. O resultado é de Calvo Xiria 6, Balomán Ingenio 8. Aí temos a Juanca movendo con Manu Méndez. Agora para Chimpo, abre para o extremo para Jorge Boutas. 7 metros e teñen que ser 2 minutos. Pois sinala cartón, arregla o colexiado con un cartón amarelo. Como viste esta acción, Pablo? Foi unha circulación moi boa do Xiria, con un doble cruce que se iniciou no lateral esquerdo e acabou chegando con un bo lanzamento sobre Jorge de extremo, que acabou en penalti. Temos a Chimpo, o gol de Chimpo. O castigo crees que foi suficiente co cartón amarelo? Estamos, ao mellor se é máis adiante no partido, sí que serían 2 minutos. Non o consideraron pois tan importantes. Ao final das tarxetas amarillas sempre para avisar. De novo o pivote, de novo balón ao pivote. E de novo John Ander Malde, que non me equivoco, terceiro gol do partido. Agora intentaba, era Alex Gómez o que intentaba o balón ao pivote onde estaba Fran Rey. É o xogo ao pivote. Non estamos controlando ese xogo co pivote, que nos está facendo moito dano. A ver. Aí temos a Jorge movendo con Manu Méndez, agora Juanca tratando de circular rápido. Aí temos a Juanca, de novo a Irán, que está a ser un auténtico pesadelo para o Calvo Xiria. E responde Antonio Mato, pero no rexeite non estivo atento o local. Francisco Sánchez, que fai o 7-10, máxima diferencia do partido, 3 arriba para os visitantes, Pablo. Sí, estamos tendo tamén un pouco de mala sorte. A Vian leva varios goles tocando o blocaje, non estamos pillando rebotes, a ver si podemos controlar esas cousiñas. Agora a falta é clara, hai 2 minutos, seguro, para Juanca Rodríguez. Os 2 minutos que non ofrecen discusión. Sí. Chegou un pouquiño tarde, creo que tropezou co pé ou coa rodilla e desequilibrou o suficiente para que lance mal e penalti é 2 minutos. É o de sempre, Aviando do Cristo. Esa zurda prodixiosa que está a ser un dos grandes perigos a ter en conta polo equipo local. Temos a Avián, o gol de Avián, que pon 8-11, 3 arriba, e os canales que se veñen arriba, nunca me lo digo. Sí, están animados, están con confianza, están aproveitando os erros que temos, as paradas do porteiro para salir rápido. A verdade que están tendo unha boa circulación de balón e están encontrando solucións fáciles. Agora xa salta a pista David García Pichel por primeira vez. Chimpo que amaga, o balón agora de David García Pichel. Hai falta agora por pé de Roberto Santana.
Agora Chimpo que intentaba unha acción similar a do último gol. E opción para poñerse 4 arriba. Sí, volvemos ao que dixo antes, cando se estamos movendo ben o balón, estamos encontrando ben as boas solucións, bons lanzamentos, ora atascámonos un poquinho, vale que estábamos un menos, estaba xa un xogador que fora a cambio para que entrara Antonio, pero creo que tenemos que madurar un pouco máis o balón, e sobre todo estando un menos, pois aproveitar e ganarlle tempo. A contra de Jorge Bozas que se plantará ante Irán. E a Irán que para de novo. Parou no porteiro. E os colexiados que sinalan a banda ao revés. Agora o porteiro desplaza o balón, non hai castigo, cando normalmente esos son 2 minutos. A verdad que foi moi raro, o árbitro engañouse, estaba lle dando o balón ao Balonmán Ingenio que cando había salido da parada do porteiro. A verdad que foi un lío e para non complicarse non deixou seguir. Pero bueno, está moi acertado o porteiro, pero está moi ben xogado, unha boa fijación de Chimpo e darlle esa opción a Pichel para entrar a David entre 1 e 2. Aí temos a David de novo, movendo rápido o Calvo Xiria, aí temos a Diego Vega que fai a súa primeira aparición no partido. Chimpo, ben defendido agora polo Balonmán Ingenio, pídenlle calma os colexiados aí a John Ander Malde, o balón para o extremo. A perda agora de Jorge Bouzas a contra do Balonmán Ingenio. E de novo John Ander Malde que pon 4 arriba. Pintan mal as cousas para o Calvo Xiria cando restan 11 minutos para o descanso. Calvo Xiria 8, Balonmán Ingenio 12. Volvemos ao que decía, estamos con unha confianza moi grande, calquera pérdida nosa están subindo o contraataque moi rápido. É verdad que non podemos ter tantas pérdidas de balón porque estamos facendo moito dano. De novo outra perda de balón. E os colexiados aí moi atentos. Omar Perdomo recoñece. Tocou moi pouquiño, é verdad, pero aí temos outra parada da Irán. E de ama e a cousa no Balonmán Ingenio. A Irán a verdad que e Avián para marcar. Non sei que porcentaxe levarán estes 20 minutos, pero ten que ser moi grande. Non podemos saber se non continúa con ese ritmo. Volvemos a repetir, necesitamos máis continuidade de balón para encontrar eses lanzamentos claros, xa que lanzando en parao facilitamos a labor do porteiro pois coa colaboración do blocaxe máis do defensor que teña diante. A verdade é que o nivel defensivo que está a mostrar tanto o conxunto canario a nivel xerais como o seu porteiro a Irán está a ser espectacular. Sí, partido moi completo nestes 20 minutos por parte do equipo canario. Agora ben defendido esa acción por Fran Rey, evitando que eu creo que buscaban de novo o pivote, estaba tratando de buscar. Sí, desdoblou o extremo. De novo están vendo que lle funciona o xogo pivote. Non estamos tendo moita sorte, sempre esos balóns que quedan aí que estánlle caendo nas mans a eles. Non estamos tendo fortuna nestes momentos. E agora os colexiados que piden que pasen a limpar a pista aí por esa caída de Fran Rey. É o que falábamos, Pablo, ese xogo pivote que nós vémoslo dende aquí, non? Que le está dando un proito e ele está vendo dende abaixo. Sí, ao final sabes as sensacións, vas vendo onde están facendo moito dano e intentas aproveitalo. Aí temos de novo un balón interior e agora ben defendido por Dani Mayo. Casi o pillou por sorpresa, pero reaccionou rápido aí Dani. Vai haber lanzamento de Avián, xa que non lle quedan pases. Avián, o lanzamento. E habrá saque de esquina. Seguirá sendo balón, hai aviso de pasivo. Acabará outra vez. De novo Avián, agora sí se asinaron os colexiados. Rápido o ataque do Calvo Xiria, Alex Gómez xogando con Gabriel.
Boa perda do Calvo Xiria, contra agora que leva Pablo Hernández, adentro Pablo Hernández, situación crítica, 5 arriba para os canarios. Adrián Dubra que pide o seu primer tempo morto, algo lógico, Pablo. Sí, non estamos ben, nin en ataque nin en defensa, o que quere é parar un momento o partido, decir cada cosa, polo menos sobre todo que respiren, que poñan as cousas claras outra vez na cabeza e volver a encontrar ese xogo que nos dá esas accións claras de cara á portería. Quizás o momento máis complicado da tempada, a ver como reacciona este Calvo Xiria ante unha situación adversa como é esta. Sí, agora iba todo prácticamente rodado. Tuvemos partidos así complicados aquí na casa, como foi co 6 e Cañiza, pero sempre fomos por diante, así que nos acercaban, pero sempre tiñamos esa ventaxa. Hoxe está sendo ao revés, a ver como sabemos afrontala no que queda de partido. Non nos podemos marchar do partido, quedan 10 minutos, un pouco menos de 10 minutos da primeira parte, toda a segunda, queda moitísimo. Non podemos ahora bloquear, ni moito menos remontar estos 5 goles antes do descanso, porque sabemos que non, temos que ir pouquiño a pouco, intentando encontrar fáciles solucións e depois recuperar balóns en defensa. E xa se vai reanudar o xogo. E a ver, cartellou aí a veces non fai falta tampouco nin decir moito máis, al final é cortar un momento as sensacións, que eles, os xogadores, respiren, que se olviden de todo os erros que están tendo, ao mellor non fai falta nin decir moito máis, é cortar o ritmo do equipo rival. Aí temos a Fari, o gol de Fari, primeiro gol do Camariñán. O robo de Dani Mayo, moi ben Dani, moi atento, o gol de Dani. Vai a reacción do Calvo Xiria. Sí, 2 goles moi rápidos, casi roba outra vez. De roubar agora Dani. E agora o tempo morto do Balonmano Ingenio. Sí, máis ben supoño que será para tamén recuperar un pouco de aire, xa que ese erro non é moi común, daquela pois ao mellor tamén, como non están tendo moitos recambios, xa que non teñen xogadores no banquillo, pois o entrenador está pedindo para que respiren un pouco e recuperen un pouquiño de talento. A ver se escoitamos agora o que din os técnicos. Xa se vai a reanudar o xogo agora no Vila de Noia. A ver se segue esa reacción do Calvo Xiria ou se o Balonmán Ingenio que han de cortar esa reacción, valga a redundancia. Move o Balonmán Ingenio con calma, sen presa. Boa defensa agora de Dani Mayo, Fran Rey aí sobre Avián. Non era un perecemento moi fácil para Dani, pero bueno, soupo solventalo bastante ben. Dani que igual que o resto da temporada está a mostrar moi enchufado. O balón arriba agora, novo fallo. O balón longo para Dani que se planta, esos son 2 minutos e 7 metros. Pois non hai castigo, só os 7 metros. A verdade que estaban pelexando os dous polo balón, collino antes Dani, lanzou como poido. Esa sería a interpretación. E salta a pista Alberto Falcón por primeira vez no que vai de encontro. Vemos a David nos 7 metros, o lanzamento de David, tocou Alberto Falcón, pero non o necesario. Cambian as cousas de novo no Vila de Noia, 2 abaixo Calvo Xiria, cando faltan 6 minutos, unha boa reacción antes de... Sí, importante,
estar ahora con esa sensación, recuperar esos 3 goles, temos que continuar a outra recuperación do Xiria, temos que correr, seguir correndo e aproveitar este momento no que nos encontramos. Temos a David, o gol de David, un abaixo Calvo Xiria, reaccionan os carballeses. Moi ben, outras recuperacións, subimos rápido esa oleada. O balón agora para Omar Santana, que non, perdón, que non falla. O balón agora rápido, ataque rápido de novo David, que se enchufou, está David enchufado. Verdad que ten agora o brazo a tope, fai boa falta ese lanzamento, xa que eso vai facer que saian máis a chocarlle e pode generar e aproveitar os seus compañeiros esas fixacións que fai. A verdade é que era necesario un momento así para os carballeses, que non estaban a ter moi boas sensacións, comentábamos antes dese famoso tempo morto que te digo de Andubra, que quizás foi o inciso que precisaba o equipo. Sí, a veces o que necesitas é respirar, aclarar as ideas e volver outra vez a xogar e saber facer o que sabemos facer. Agora a penetración de Edgar, socorro, pero reacciona Antonio Mato, que tamén se volve a conectar no partido como no inicio. Agora intentaba David de novo a penetración, pero hai golpe franco. Temos xa de novo Adrián Rosón sobre a pista, que non fomos quen de conectar. Non recibiu ningún balón no que vai de partido de momento. Temos xa movendo rápido, dándolle moita variedade a circulación Fari, e Fari que pon as tábuas despois de moitos minutos por debaixo no marcador. O Calvo Xiria que igual o partido, Pablo. La verdad que non contaba tan boa fora de reacción, pero mellor así, temos que seguir, temos que correr, acaban de marcar eles, temos que aproveitar eso. Agora os 2 minutos e os 7 metros. 2 minutos e 2 minutos tamén para o guardameta. Quedaránse con 4 de pista. E vai a baixa importante. Sí, non sei a verdade o que lle dixo, pero bueno, tuvo moi claro o árbitro. Ainda sigue agora dicíndolle algo. Non dubidou, non dudou, a verdad. No caso de marcar, poñes as cousas moi ben para un Calvo Xiria que xogará durante 2 minutos con 2 homes máis. Sí. Non sei como farán eles o seu ataque, se realmente fan o cambio de ataque porteiro por un xogador de campo. De momento non. A ver se podemos recuperar algún balón con 2 máis. E temos a defensa de Dani Mayo, esa mixta sobre Avián. Sí, a ver, seguramente o busquen, que vai a provocar e intentar buscar golpe franco, perder algo o balón. Temos que intentar anticiparnos e evitar eso, porque van buscar a pérdida de tempo, tirarse ao chan, como acabamos de ver. O duelo que, como decías tía, un pouco, ¿no? Sí, a ver, complicado para Dani, pero está. Al final, si estás pegado a él, pues non lle das tanta ventaxa, o peor é cando pode recibir, porque ten máis altura que él, ten máis peso. Boa recuperación agora, o balón de Fran Rey para Dani. Aí temos a Dani xogando con Diego Vega, o gol de Diego. E despois de moitos minutos por detrás no marcador, cambia a dinámica o Calvo Xiria con 2 máis sobre a pista, 16-15. Sí, cambiou bastante, non sei, nestes 4 ou 5 minutos que houve desde o tempo momento de Dubra. Temos que seguir estes 2 minutos que quedan, intentar non ter erros e intentar aproveitar algunha pérdida para un marca. Agora que vemos unha doble mixta. Unha doble mixta aí de Dani sobre Avián. E agora o ataque fácil de David, a parada de Alberto, o ataque fácil que tiñan agora para aproveitar e poñerse 2 arriba. Era moi importante
este gol, pero apareció o porteiro. Non pasa nada, temos que seguir como estamos ata ahora. Seguramente recuperen ahora. Agora mesmo pasan xa a pista os dous xogadores. Recupérase a igualdade na pista. A verdade é que esa acción era importantísima. Sí. Estamos moi ben agora en defensa, estamos chocando, estamos dificultando ese movimento de balón. Temos que continuar con esa actitude. Sobre todo a fluidez esa que atopaban antes. No, estáse notando tamén. Agora o balón a aparición de Fari, que apareciu aí como un resorte do banquiño para poñer de novo por diante o Calvo Siria. Nesas penetracións entre un e dous que tanto lle gustan. Ora o Balonmano Ingenio estes últimos minutos non está tendo o ritmo que tiña, é normal, non están tendo recambios durante estes 30 minutos. O cansancio estáse notando, temos que aproveitalo, xa que nós tamén sí que estamos rotando. Agora os ataques son moito máis lentos. Os 7 metros agora e outros 2 minutos para Fran, segundo castigo que volve a dificultar as cousas para un Calvo Siria que se queda sen xente. Sí, Fran, claro, agora non podes arriesgar tantos con esas dúas exclusións, non sei que vai a buscar Dubra nesta segunda parte. Temos a Avián que non perdoa. O empate a 17, habrá un último ataque en inferioridade, pero, como sempre, Adrián Dubra arriscando. É importante acabar co balón, non ter pérdida, que aunque non sea gol, que non lle deamos oportunidade a eles. Presionan a David. Agora o balón ao extremo para Diego Vega, a parada de Alberto Falcón. A parada de Alberto Falcón. Acabase esta primeira parte co empate a 17. Que valoración faz deste primeiro tempo, Pablo? Vamos a quedarnos cos últimos 10 minutos. A raíz do tempo morto de Dubra, hubo unha reacción, logramos recuperar esos 5 goles de desventaxa. Vamos quedar con esas sensacións e poder así arrancar a segunda parte, porque vai ser un partido complicado. Eles están con confianza, agora quizás estaban máis atascados en ataque, non tiñan unha boa circulación, así que temos que seguir nesta liña. Se caixa agora, o mellor é a falta de rotación os canarios, que non tiño tan longo como o do Calvo Siria, quizás se fai a... Sí, o Siria ten que seguir, sabemos que vai seguir, porque é unha seña que teñen un ritmo alto, con rápidas circulacións, con unhas segundas oleadas sempre aproveitando os contragoles e máis as recuperacións de balón. E eles teñen que notar, non sei realmente como foi o seu viaxe cando chegaron, pero tamén o han de notar. Eses dous cambios que teñen só no banquillo tamén han de ser importantes. Agora ao final da primeira parte xa se notou que xa baixaron ese ritmo de xogo. A ver como afrontamos esta segunda parte. Bueno, pois hasta aquí chegou esta primeira metade. Nuns minutos volvemos coa retransmisión deste segundo tempo, que será definitivo dun partido que está a ser moi igualado e donde o Balonmano Ingenio está a amosar un gran nivel ante un líder que chegaba intratable a esta sétima xornada. Volvemos nuns minutos.
Ya estamos de volta aquí no Vila de Noia. Un servidor e o gran capitán Pablo Iglesias. Bueno, Pablo, que segunda metade. Espero que siga como terminou, con esas sensacións boas tanto en defensa como en ataque, ver esa continuidade que estuvemos tendo ahora ao final, encontrando esos goles rápidos. Bueno, parece que se vai liar un pouquiño este comezo da segunda metade aí por un problema, parece que informático. Si, non sei que pasa aí, se co ordenador da mesa ou co propio marcador. Home, non sei se o están facendo por tal, pero ten pinta que van salir con dúas mixtas, polo menos a David e o mellor a Juanca. Juanca, probablemente. Sempre crin que as mixtas ao Xiria beneficio, ao final que estase generando moito espacio na parte dos 6 metros, o Xiria ten moitos xogadores pa xogar esas accións, pero bueno, esperemos que encontrara boas accións. Xa está falando Dura con Losón para buscar aí algunha solución ante esta defensa. E ante algo tan previsible, non? Como se está a ver agora, tamén te dá tempo a reaccionar, como é. Sí, a verdade que xa se puxeron aí arriba ao momento, xa lle dou unha indicación e xa podes preparar o primeiro ataque, pero bueno, a cuestión hai que ter amplitud, temos, ao final son 4 xogadores que abarcan todo o campo, e necesitamos ter unha boa circulación, movernos sin balón e encontrar esas accións. Bueno, pois a ver se comeza, a ver se solventan eses problemas informáticos na mesa arbitral para dar comezo a esta segunda metade. Está aí Jesse intentando arreglar ese problema, que parece que é do ordenador onde se leva todas as estadísticas do partido, onde se vai poñendo o resultado, pois hai máis accións que van ocorrendo ao longo do partido. Vamos a ver si se soluciona o problema. Como ben dicía Pablo, arbitral, pois hai un ordenador no que se contabilizan todas as estadísticas e que é obligatorio para a Federación Española, e vai a dar comezo xa, parece que se solventou ese problema. Tamén estamos mellor, tamén a presión das mixtas é debido que o Xiria está con menos, seguramente sea para este tempo que esteamos un menos en ataque. E dá comezo xa o encontro. É algo que non comentáramos hoxe, pero que xa empeza a ser habitual, non? O Calvo Xiria xogar con mascarillas e o resto dos equipos non. Volvo a repetir o que dixen fai 15 días, me pareceme incrível que non sea obligatorio, non hai controis, non. Si, fan un test lógico cada 15 días, pero ao final eso non arreglas o asunto. Debería ser obligatorio, sinceramente. Aí temos o Calvo Xiria buscando focos eses que falabas ti, cando hai mixtas sobre diferentes xogadores. Si, hai que ampliar o campo, agora estamos en pasivo, non sei a verdad cantos pases van, pero bueno, solventámoslo bastante ben, levamos 50 segundos atacados. Temos a Jorge buscando por Fari. Eso é o que falábamos. Buscado por Fari. É algo que fai moi ben Fari, ese movimento sin balón, ás espaldas dos seus defensores. É verdad que é algo que fai de maravilla e que hoxe está aproveitando para esas penetracións entre 1 e 2, como foi agora pola zona central. Imagino que non tardará moito o Calvo Xiria en recuperar os xogadores subidos.
O lanzamento agora de Edgar Socorro. E xa recupera xa o home excluído. Sí, xa volven ao 6-0, solo esa doble mixta era polo tema da exclusión. E volven a súa defensa habitual de 6-0. Move xa o Calvo Xiria. Parece que o xogo é un pouco máis fluido que estaba a ser na primeira parte. E o gol de Jorge Bouzas. Golazo de Jorge, a pesar do toque que tuvo aí, puido sacar esa rosca e marcar ese gran gol. Bueno, o equipo parece outro, parece dos últimos 10 minutos, como decías ti, no descanso. Vemos que sigue Fran, Dubra arriesga, estamos nos xogando partido, a verdad que vais a ter que controlar un pouco para non ter esa terceira, pero sabemos que Fran é suficientemente dirixente para non ter esa terceira exclusión e poder axudar ao equipo en defensa. Pero como ben dicías ti, son momentos nos que se está a xogar o partido, nos que son moi importantes. Sí que ao mellor a veces decides reservalo para o final, pero ahora decidiu Dura pois seguir desde o principio. Hai aviso de pasivo para os visitantes. Era Armando Santana o que intentaba a penetración na liña dos 6 metros, pero ben defendido aí por Jorge Bouzas. Agora o balón Tuveron sorte, o pase non era para el, era para o xogador que estaba desdoblado, pero chegoulle ao final ao extremo e acabou en gol. Safari non sinala nada sobre xa, o lanzamento de David non perdoa, pon de novo por diante 20-19 e novo ataque rápido do Balonmano Ingenio. Agora a perda de balón, Juanca que intenta sacar rápido, pero non lle permiten os visitantes, ben defendir ese saque inicial. Agora é David García que intentaba a penetración, o xogador canario que casi o leva para a súa casa, pero aparece Jorge para facer o 21-19, primeira vez no partido que o Calvo Xiria se pon 2 arriba. Sí, saímos moi metidos, aproveitando esos erros que están tendo eles. É verdad que é outra sensación, sobre todo ahora en defensa. Estamos con mellores axudas, estamos salindo, se nos vai, está chegando a axuda do compañeiro, a verdad que estamos nunha boa intensidade, estamos salindo a Albián, que era o importante. Boa defensa ahora de Fran Rey, gran traballo que fai Fran, é o que falábamos xa hai 15 días, non? O día do partido, vai a madurez que sufriu este xogador e que tan ben lle fixo. Sí, home, beneficiouse el, beneficiouse o equipo, beneficiaron os seus compañeiros. Ao final a confianza é moi importante, Dubra está tendo moita en el, desde o ano pasado, está sendo unha peza moi importante para este equipo, como foi o ano pasado e como está sendo este ano. Agora Antonio que se precipitou nesta acción, quedoulle algo corto. Logo do erro de Avián, algo atípico ata o momento, un erro de Avián. Sí, estou no vendo un pouco cansado, ao final está xogando todo o partido, está indo sempre ao choque, están chocando con el. Hai 7 metros eso agora, notase. Un novo balón ao pivote que había moitos minutos que non eran capaces de atopar. Salta Iago a ver si Avián, si logra pois deter este balón. Temos a Iago Gómez, un dos grandes protagonistas da victoria da pasada semana en Titerroi ante o Lanzarote. E temos a Avián ante Iago, que non perdoa. Non lle faltou moito para deter ese lanzamento, agora o balón que se lle escapa. Oye, Antonio entrando na pista, o balón para Francisco Sánchez, empata o encontro de novo. E agora 2 minutos. Para Francisco Sánchez.
inferioridade. Falábamos na primeira metade que non había inferioridades dos equipos. Pero non a está. partir da mitade da primeira parte hasta ahora están acumulando moitas inferioridades. Aí temos a Jorge, o Pau e a Pique de entrar logo de rebote. Hubo aí un pequeno toque, non sei, quería ver onde estaba o exterior. É o que se está queixando a Jorge de que se me lle metió un pouquiño a perna. Está tocando seguido. Os árbitros teñen que estar pendiente deso. Ao final é un toque suficiente para desequilibrarlo cando ahora non está nin permitido nada, porque poden ser moi peligrosos, poden provocar caídas que poden ser importantes. É o balonmano Ingenio que arrisca igual co Calvo Siria, xoga sen porteiro. E hai golpe franco. Aí vemos a Avián movendo con calma. Están tomando con moita calma os visitantes. A parada de Antonio, agora o balón ao extremo para o Mar Perdomo. E Ponce por diante. Non estamos tendo sorte cos rechazos, é verdade, o día de hoxe. Están chegando as mans e sobre todo para lanzamentos fáciles deles. Agora movendo entre Adrián Losón a ver se entra en xogo, que na tarde de hoxe a verdade é que está moi ben defendido polo conxunto visitante e non están atopando. Aí temos a David, pon o empate e Adrián Losón é moi importante neste tipo de partidos que están tan igualados, xa que en calquera acción é capaz de encontrar o gol. Ten un traballo moi duro de pivote, ao final o mellor non está aparecendo, pero está generando, porque ao final bloquea os defensores e genera espacios para que os compañeiros os aproveiten para enquedar a portería. Temos a Avián, boa defensa de David, tocaba Antonio, pero o golpe franco. Estánse queixando, non? Das accións do pivote visitante, que parece que está pisando dentro. O balón agora que intentar sinala golpe franco. Non gusta a decisión na bancada, os escasos xente que hai na bancada. Recupera Juanca, move rápido xa Jorge Bouzas para Juanca, perde o balón o Calvo Siria, hai contra do balonmano Ingenio. Agora o Mar que pon calma e quizáis agora un partido un pouco tolo que non está beneficiando ni moito menos ao Calvo Siria. Están querendo aproveitar esas recuperacións para ser rápido, están sacando moi rápido de centro, porque Dubra tamén é consciente de que eles non están rotando e que van a notar ao final do partido, por eso está poñendo este ritmo tan alto, pero tamén a veces o que provoca son erros, foron pasos. Hubo pasos de Edgar, entonces sinalaron o golpe franco previo. O que decías ti, Pablo, a ver como xestiona o balonmano Ingenio. A contra agora de Diego Vega, adentro Diego, por diante de novo Calvo Siria. A ver como xestiona o balonmano Ingenio a escasa rotación que está a ter de banquiño. Apenas se está tendo, a verdade, sobre todo na primeira línea, que son os que moven máis o balón, son ao final os que teñen máis protagonismo, non están rotando, a ver como chegan os últimos minutos do partido. É que tanto Avián como Edgar, a parada agora de Antonio Mato, estaba pisando. Dicía eu que tanto Edgar como Avián como Armando apenas están saindo da pista, e iso tense que notar. O gol agora de David que pon dous arriba. Estamos controlando moi ben a Avián, está salindo a chocar, está lanzando moi incómodo, ao contrario do que foi o inicio do partido. Está se vendo cansado porque eso non está tendo rotación, están poñendo o Xiria un ritmo moi alto, ao final tens que
que andar correndo para diante e para atrás estáse notando nestes minutos de partido. E agora o tempo morto, non? Que pide o conxunto canario, as sabendas José Juan Novelli, o adestrador visitante, de que o partido se lle pode estar escapando. Sí, é un momento importante agora, non están con a continuidade que teñen na primeira parte. Temos que seguir con ese ritmo de defensa, recuperando esos balóns e correndo como levamos facendo desde o minuto 1. Xa vemos que Dubra vai facer rotacións porque quere manter ese ritmo tan alto e poder romper o partido nestes primeiros minutos despois do tempo morto. Sí, sen dúbida, manter aos xogadores frescos, non? Esa frescura tan necesaria. Sí, a parte que entre que estamos poñendo un ritmo alto, volvemos a decir, falamos das mascarillas, eso notase, ao final o corpo cánsase máis rápido, por eso fai Dubra xa estes cambios para que siga o ritmo ese alto e intentar aproveitar pois ese ritmo lento que agora están tendo eles, están doblando a un xogador a pivote, a circulación non é igual que na primeira parte. Agora por extremo para Roberto Santana, detén Antonio Mato que pon o balón longo xa para Diego, reacciona ben Armando Santana. Como o cansancio empeza a facer mella no balonmano Ingenio, de que, bueno, sabemos nesto do balonmano todo é incerto e non sabemos que pode pasar. Sí, tanto como antes cambiou de un -5 a poñernos por diante, pode ser ao revés, ni moito menos temos que relaxar, temos que seguir traballando, movendo o balón como estamos facendo agora, seguir a continuidade, estou seguro que se acabarán encontrando fáciles opcións. Manu Méndez, o balón ao lateral da rede. O ataque rapidísimo dos visitantes, boa acción defensiva aí de Gabriel Castiñeiras. Move xa o conxunto visitante, Avián que intenta o lanzamento e Avián sacou o seu fusil. Sí, xa facía tempo, estábamos controlando ben, pero agora non houve esa salida para chocar e lanzou un pouquiño máis cómodo do normal. Chamou o conxunto visitante. Edgar movendo agora Avián que intenta a penetración, o gol Avián que fai o empate. Non lle estamos saindo a tocar nestes dous últimos ataques. O gol agora de Gabriel. Ataque rapidísimo do Calvo Siria. A súa seña de identidade, sen dúbida. E Avián que descansaba aí un Sintres a nivel defensivo e volve a saltar a pista. Non estamos salindo ahora a chocar a Avián como estábamos facendo antes. Temos que volver a centrarnos e salir a contactar con ese xogador. Xa o conxunto visitante, perdón, o conxunto local, Gabriel Castiñeiras movendo con Adrián Losón. Temos a Gabriel movendo rápido, hai unha clara falta, non sinala nada os colexiados. Move rápido Chimpo para Gabriel e sinalan falta, golpe franco. Poden considerar que o mellor fai paso, a verdade que non vi moi ben. Si, considero que debiu pitar eso, por eso non deixou a continuidade. Aí temos a Chimpo movendo rápido con Gabriel, o lanzamento de Gabriel, agora escapase de arriba e pon calma o balón Ingenio.
Ora Avián está notando que está facendo cambio ataque-defensa, está se encontrando máis cómodo, a ver se podemos ter un pouquiño máis controlado a ese xogador. Temos Avián, Fran de novo. Hai pasos, pero sinalan golpe franco previo. Agora xa Avián que busca o pivote, de novo Avián busca o lanzamento. Xa o Calvo Siria, 25-26, un abaixo. Está nos facendo moito dano a Avián ahora mismo. Creo que, se non me equivoco, leva os 4 últimos goles do seu equipo. Non nos estamos dado controlados. Bueno, agora sinalan falta. A cousa complicada agora, momentos complicados para o Calvo Siria. Bo traballo defensivo do Balonmano Ingenio. Agora Gabriel, o lanzamento de Gabriel. Non sinalan 2 minutos nesta acción. Considero que chegou moi tarde, desequilibrou no aire. Creo que é unha acción de 2 minutos bastante clara. A min parece. E incluso hasta o propio defensor, non sei se lle pediría perdón ao xogador, eso xa quere dicir que foi un golpe importante. A min parece unha acción similar a de Juanca da primeira metade. Chegou moi tarde. E de novo Avián. Ataque rápido agora Gabriel Castiñeira, al momento para Manu, de novo Chimpo. Amaga Chimpo. Estánse aproveitando o Balonmano Ingenio que Fran ten 2 exclusións, ao final non pode defender ao 100% porque sabe que calquera acción pode provocar esa terceira. É a verdade que están facendo desdoblando un xogador para crear ese 1 contra 1 de Avián contra Fran, que lle está dando moito resultado hasta ahora. Aí temos xa Chimpo movendo con Manu Méndez. O Calvo Siria tratando de buscar o empate. O lanzamento de Chimpo vai se fora. O partido de Avián tamén recordando o do ano pasado. Houve un momento na segunda parte que pillou unha racha tremenda e foi o que ganou o partido. Agora cambia de obra unha mixta sobre el por parte de Dani Mallo. A ver que tal nos adaptamos a ese novo cambio. Quizáis máis que necesario, non? Agora mesmo, no momento Sí, que busca saber que tal, a ver como funciona. Sí que tamén o que provoca son esos espacios. Que provoca máis espacios na zona dos 6 metros e super no aproveitar nesta ocasión. Temos a Gabriel xogando con Chimpo, amaga Chimpo, xoga para fora agora Manu Méndez para Diego Vega, o gol de Diego, un abaixo Calvo Siria, restan pouco máis de 11 minutos. Momento clave do encontro, sega mixta sobre Avián. Boa circulación ahora do Siria que con un cruce de Gabriel sobre Chimpo que encontramos un lanzamento claro desde o extremo por parte de Diego. Agora o balón longo de Antonio Mato, logo desa acción de Avián, o gol de Diego pon o empate e Avián que reclama unha falta. Unha acción máis que dubidosa. Hubo contacto, hai que ver si foi posterior ao lanzamento. Moitas veces, como lance ben, deixan seguir. Non sei exactamente en que momento foi. Temos xa de novo Dani Mallo traballando nesa mixta sobre Avián. Complícanse as cousas ao Balonmano Ingenio cando non ten o seu baluarte ofensivo. Sen dúbida está a complicar a cousa sen o seu baluarte ofensivo, non? Sí, ao final acapara moito o balón, moitas accións. E agora o balón que lle bate no pé. O balón que lle batía no pé a Avián, pero sinalan golpe franco.
de novo Avián, que busca acción individual. Gabriel que buscaba aí a falta en ataque de Avián. Si, fixo medio falta en ataque, medio chocar. Ao final pitaron o golpe franco. E agora 2 minutos para Omar Perdomo por protestar. Si, parecíamos coitar algo, non sabía de quen foi, pero o árbitro, a ver, é o que ten tamén o que ten o pabillón cheo, o vacío, perdón, que se escoita todo, e o árbitro douse conta. Se non me equivoco, é a segunda excursión do Omar. Creo que na primeira parte o gol agora. Non sei cantos goles leva de rebote Avián hoxe, pero moitos, Levos de rebote sin ser de rebote. Agora está Diego Vega para poñer o empate. Agora non estou seguro do que falábamos antes desa exclusión do Mar. Eu creo que é a segunda, pero non estou seguro. Non sei, a verdade. Inferioridade agora o balonmán Ingenio. De novo mixta de Dani Mayo. O balón. Hai golpe franco. A falta sobre Armando Santana. Jugando con Roberto, a falta en ataque clarísima de Roberto Santana, ataque rapidísimo do Calvo, si le temos a Chimpo, movendo para Gabriel para Manu, a parada de Airán, que había moitos minutos que non aparecía, pero volveu a aparecer. Sí, a verdade que non estaba encontrando balóns nesta segunda parte, parada importante para o Ingenio, a verdade. Agora que paran os colexiados para limpar a pista. E menos mal que pouca xente que está no Vila de Noia, porque non me quero imaginar o que terían que aguantar os colexiados extremeños no caso de que houvese público, porque a verdade é que non están deixando contentos, creo que a ningún dos conxuntos. Non está habendo protestas por ambos conxuntos. Aí temos a Manu, a vaselina de Manu, vais arriba, reclama falta o capitán, o sucesor de Pablo. Okay. Hubo contacto, quería velo si é dentro ou fora da área. E agora aquí intenta revirarse John Ander. Jogando agora Armando. Estalle custando agora o Calvo sigue a defender a Armando. Temos a Chimpo movendo rápido, David García Pichel, Manu Méndez. No, David. Hai unha clara falta agora de Francisco Sánchez. 29-30, restan pouco máis de 7 minutos. Pinta emocionante este último tramo de partido. Non nos gustaría, pero ten toda a pinta. Vamos a David movendo rápido agora, dirixindo a batuta ofensiva, o gol de David. Pero non caiu antes de lanzar e pitaron os pasos. Sinalaron golpe franco previos a esos pasos. Aí temos a Dani buscando xa o lanzamento, non, agora é Chimpo, o balón para Adrián Losón, aí temos a Adrián Losón por primeira vez no partido, encontramos o pivote e o gol. Primeiro pase de Alosón por parte de Chimpo. A ver se recuperamos ahora un balón, seguimos ca mixta sobre Avián. Temos o traballo incansable de Dani Mayo, a pesar da diferencia de tamaño, traballo incansable do juvenil. Intenta John Ander a penetración, hai golpe franco e quixo provocar aí os 2 minutos. Agachouse moito, verdad que sí que puide haber contacto, pero ao final agachaste, foi un pouco contra Fran, contra Jorge, pois sí que puide haberse contacto, pero non é sancionado. Temos a Avián agora que axudado está pisando.
estaba pisando, non o viron os colexiados. De verdad que estamos tendo hoxe unha mala sorte cos rechaces. De todas formas, Que pareceme... estación, cóllenos aquí ao lado, vémoslo cerca, agora Chimpo, golazo de Chimpo. Gran acción. A mí a verdade que me colle moi atento nesta acción. Estaba pisando Avián no primeiro, Non sei, teña... primeira acción, pero bueno. Agora dá a réplica Armando, está sendo un ida e volta constante. Intenta atacar rápido o Calvo Siria. Un bo repliegue por parte de Balonmano Ingenio. Vamos ahora a preparar o ataque e xogar con rapidez, xogando con claridade, a ver se encontramos unha acción clara de gol. De Chimpo, a parada de Irán nun momento chave. 5 minutos para o final do encontro. Vence Balonmano Ingenio en Carballo ante o Calvo Siria 31-32 e ten posibilidades de poñerse 2 arriba. Como falábamos, cando restan 5 minutos, Pablo. Temos que recuperar un balón, que non termine este ataque en gol. O balón de novo pivote. 7 metros, 2 minutos e a expulsión de Fran. Se estaban as cousas complicadas, podían estar moito máis. Era o que falábamos ao final. Cartón vermello para Fran Rey. Pero bueno, están nos últimos 5 minutos, non te podes andar con tal. Está ben defendido, tamén está moi ben xogado por parte deles. É unha pena esa terceira expulsión de Fran. Aí temos a Avián, o gol de Avián, 2 arriba, nun momento chave do encontro. Queda moito, temos que quedarnos como foi antes, que estábamos 5 abaixo e en menos de 5 minutos logramos remontar, non temos que ahora precipitarnos. Estamos un menos, pero vamos a ver se encontramos unha acción clara para marcar. E agora o Calvo Siria que tratará de recuperar e temos que tratar. Non con panca. Golpe franco. Moi intenso a defensa do Balonmano Ingenio. Está traballando moi ben defensivamente. Notase tamén que están con un máis. Aí temos a Juanca, o erro. O erro cando menos o precisaba o conxunto carballés. Hai que olvidarse dese erro, intentar estar ahora atentos en defensa a ver se podemos recuperar un balón. Sin dúbida o espello ao que mirarse, o balón agora para o extremo e a parada de Antonio no mellor momento, cando máis se necesitaba o seu equipo. Parada importante. O espello a mirarse son, como decías ti, os últimos minutos da primeira metade, non? Sí, volver a coller esas sensacións para poder intentar acercarnos. A ver se esta parada de Antonio nos dá un poquinho de ánimo e encontramos un goliño ahora. Esta acción ten que acabar en gol para que a cousa non se complique máis aínda. Quedan 3 minutos. Sí, al menos a ver se non sei o que queda para recuperar o excluído. O Fari, hai aviso de pasivo. Fari, golpe franco. Están ahora moi, como dixo, moi intensos. Balonmano Ingenio están moi pegados, moi xuntos. Recupera o home Están excluído. costando encontrar o balón. A parada da Irán. 2 minutos e medio, 2 abaixo Calvo Siria e balón para o Balonmano Ingenio. A cousa que se pon complicada. Hai tempo. Temos faltan ataque. Sube. Rápido, un gol de David. Hai partido, señores, 2 minutos, 1 abaixo Calvo Siria. Hai partido no Vila de Noia. Importante gol. Vamos quedando menos de 2 minutos. Necesitamos outra gran defensa como ahora. Os ataques de Balonmano Ingenio ahora están sendo moi lentos, rozando o pasivo, pero non nos están levantando.
Están os colexiados permitindo, mentres os colexiados o permitan. Si ao final me dices que todo partido marcas un ritmo lento, pois ao final non estás marcando os pasivos, pero cando lles interesaba corrían e correron moito, e agora como non lles interesa están ralentizando os seus ataques, e é verdad que deberían advertilos co pasivo. Pois a ver que pasa neste tempo morto, a ver se o tempo morto, ainda que agora o pediu o conxunto canario, fai o mesmo efecto que o que pediu Adrián Doura na primeira metade, e trocan as cousas. Queda un minuto, un poquinho máis de un minuto e medio. Pase o que pase neste ataque, temos que salir rápido, porque necesitamos polo menos recuperar un balón para poder empatar o partido. A ver que si Dubra prepara alguna defensa especial ou sigue con esa mixta Avián. Imagino que continuará esa mixta sobre Avián. Supoño que prepararían eles tamén unha xogada para que lle chegue o balón a Avián e poder generar algunha acción. Pero bueno, hai que ter en conta tamén a Armando Santana, que está a ser un dos... E aí temos a Juanca pendiente de Armando. Non hai aviso de pasivo, para os visitantes. Agora sí. Pode pitar igual. Agora a boa defensa. A falta de entendemento agora entre Juanca e Diego. Estamos tendo moi mala sorte. Un balón que xa lle iba a caer na man a Diego Vega, e tocou na Juanca e mandou na de saque de banda. Hai aviso de pasivo, aí temos a Edgar que intenta a penetración. Buen defendido agora por Dani Mallo. Ten que haber un erro, senón escápase o partido. Ponse as cousas moi feas para o Calvo Xiria, restan 20 segundos. Hai que recuperar rápido. Non hai pasivo, non sinalan pasivo, hai golpe franco. Agora sí, último ataque, balón para Dani Mallo, recupera Armando Santana e chegou a primeira derrota do Calvo Xiria da tempada. O balonmán Ingenio que conquista o Vila de Noia con moito sacrificio, moito traballo e sobre todo unha gran labor defensiva, a par que unha gran pasividade dos árbitros nos pasivos, valga a redundancia. Nestes últimos ataques quizás tardaron demasiado en levantar a man. Víase xa a intención de que non querer atacar, de perder o máximo tempo posible. É verdade que tiñen que haber levantado. Ao final, o de sempre, é unha interpretación por parte deles, que creo que hoxe nesta parte final equivocaronse. Bueno, despedimos esta conexión. Pablo, moitas gracias un día máis. Vémonos no vindeiro partido no Vila de Noia, onde estaremos de novo contando unha nova xornada e esperemos contar unha victoria do Calvo Xiria e non unha derrota como a desa. Moitas gracias, David. A verdad que quedámonos con un mal corpo, pero bueno, non ten que empañar o traballo que se está facendo. É unha derrota, pero viñamos de unhas boas sensacións contra Lanzarote e contra Chapela, que isto non empañe todo ese traballo. Hai que seguir, o lunes hai que entrenar, e para a semana temos un partido moi importante en Bueu, que é unha pista moi difícil, na que hai que estar ao 100%. Xa pasou e vamos a pensar no seguinte partido. Pois bueno, hasta aquí chegou esta retransmisión. Vémonos en 15 días, a vindeira semana toca visitar o Bueu. Un saúdo e boas noites.